Bos días, moitísimas gracias por estardes aquí. Volvo a agradecer a Almudena o feito de me ter convidado a presentar este libro, pero sobre todo o que lle agradezo non é iso. O que lle agradezo é a traducción do libro, porque me parece... Bueno, realmente é un dos primeiros libros que quixen ler cando cheguei a Alemania, porque pensaba que si eran cartas que me ofrecía como unha proximidade, unha cercanía, estar nalgo privado que ao mesmo tempo non era, e foi así. O sea, estas cartas desde a cadea de Rosa Luxemburg son un documento maravilloso, precioso, e Almudena, cando me regalou o libro, fuxe unha dedicatoria que creo que as definen perfectamente. Ela di que estas cartas son... Estas cartas de Rosa Luxemburgo son luz que atravesan as tebras. E creo que realmente é iso. Son luz que atravesan as tebras, e creo que é precisamente un momento moi importante no que estamos para volver ler a Rosa Luxemburg, para volver pensar na época que lle tocou vivir a ela, se queremos incluso facer paralelismos co momento actual e con os primeiros anos do século XXI, creo que son dunha actualidade tremenda, e ás veces sempre nos preguntamos por que hai que... Ás veces sentímonos obrigadas, moitas veces, sobre todo no momento no que vivimos, e, bueno, se é rendável, non é rendável traducir tal cousa ou non traducila, non? E sentímonos moitas veces obrigadas a xustificar por que traducir o galego, ou por que traducir sen ser o galego. Neste momento xa sería a dúbida, por que traducirmos e traer de novo a unha autora que nace no século XIX e que falece a principios do século XX. Eu creo que é necesaria, e ademais as cartas de Rosa Luxemburg atravesan toda a súa dimensión política e ofrécenos unha testemunha dunha calidade literaria impresionante. E iso é o que me gustaría dicir. E quería tamén, antes de presentar a Almudena, falar un pouquiño de que tamén creo que é un momento no que debemos de reflectir moito sobre o que significa traducir, porque traducir non é calquera cousa. Traducir non é meter textos, anaquiños de textos nun ordenador e darlle a un traductor e que nos traduza, ni siquiera a inteligencia artificial. Hai xente que xa traducía así, buscando, sen buscar. Traducir é de alguna maneira... creo que cada libro obríganos a pensar en como traducilo, cada texto, pero creo que sí, o que hai que facer é situar a autora na lingua a que ven traducida. Como diría ela iso en galego? Como escribiría Rosa Luxemburg estas cartas en galego, se o galego fose a súa lingua, tendo en conta que as circunstancias, evidentemente, e o contexto é outro, pero habería que situala neste contexto sen esquecer o seu, non? E tamén penso que ás veces esquecemos que cando unha tradutora elixe unha palabra é porque pensa, sobre todo, por que a autora elixiu esa palabra, por que utiliza nese lugar en que podería utilizar moitas outras. Por que a autora, noutro contexto, mellor utiliza outra palabra que xa non é a mesma. Entón, creo que niso é no que pensa a persoa que traduce. Por iso valoro moitísimo o traballo das traduccións. E, bueno, valoro moito o traballo desta traducción, e, ademais, sei que no caso de Almudena, Otero Villena, que hai unha... como diría, hai moita ética traducindo, porque para traducir hai que ter moita ética. Ética a palabra que está no texto e a palabra a que se traduce, e creo que ela o fai maravillosamente. O sea, que creo que temos que celebrar esta traducción, creo que é moi necesaria, creo que Rosa Luxemburgo ten que volver a circular, porque
ela foi a autora que quizáis menos circulou. Unha vez unha compañeira fotógrafo, Maribel, ahora foi o meu nome, Maribel Longueira fixo un libro de fotografías da Habana e de Bos Aires. Entón ela quería que eu escribise un poema para unha foto de Bos Aires, porque estivera en Bos Aires e tamén estivera na... Entón, mira, por favor, dame unha da Habana. E cando me deu unha foto da Habana, eu dime conta e volvín a recordar isto cando lín as cartas, que me faltaba entre os retratos da familia de todas as casas que eu coñecera en Cuba, de amigos e de amigas e de persoas máis ou menos comprometidas ou non, anti ou non anti, coa revolución e coa figura, bueno, pues de Fidel, que me faltaba unha persoa en todos os retratos da familia, porque podíamos encontrar a Lenin, podíamos encontrar a Marx, podíamos encontrar incluso a Trotsky, pero sempre faltaba Rosa Luxemburgo. E eu creo que o século XXI é o século de Rosa Luxemburgo. Igual que creo, curiosamente, e fago un paralelismo co acto de onte, presentouse unha nova edición de Recuperemos as mans, de María Xosé Queizán e Evidencias. Eu teño o meu alumnado de primeiro de bacharelato lendo Recuperemos as mans e Evidencias, porque, bueno, está na rede, publicou no Consello da Cultura, e dime, pero que fácil, que doado entender isto, que ben, pero que claro explica. O sea, e a actualidade dese libro é a mesma actualidade que ten esta. Hai libros que necesitan publicarse para que volvan a circular, para que a xente saiban que existen, para que saiban que hai persoas que dixeron cousas que hoxe se están dicindo. Entón, aquí temos, sempre o digo, 2 libros. O sea, titúlase Cartas desde a cadea, pero están as cartas desde a cadea de Rosa Luxemburgo e están tamén a presentación que de Rosa Luxemburgo fai Almudena, que o fai desde unha lectura moi intelixente, porque non la traslada á actualidade, desde unha lectura. Ela sempre di que non é especialista en Rosa Luxemburgo. Almudena eu teño no meu móvil como filósofa xermanista. Teño así, que cando a coñecí, que creo que agora vou poñer pensadora xermanista, gustame máis que de filósofa, non? Ela estudou xornalismo, estudou filoloxía alemá e é especialista en literatura medieval. Pero que non é que sexa especialista en literatura medieval, é que tamén traduce a literatura medieval alemá. Traduce a esta señora de nome para min moi difícil de pronunciar, o de Mechtil von Mandenburg. Como pronuncias este nome, ti? Bueno, Mechtil, né? Vale, bien, pois a mí é que... Claro, e despois atopamos a traducción en español que me parece horroroso, que se traduza Matilde de Mandenburg. Sí, traducen así, claro, porque se non as coñecemos e aprendémolas cos nomes en español. Bueno, pois ela traduce tamén a literatura medieval alemá. E fai unha presentación de Rosa Luxemburgo onde nos queda esta muller políglota, multicultural, con unha conciencia política moi clara. Eu tamén levo pensando últimamente moito en que hai que renovar o discurso e que o mellor hai palabras que xa non nos acaen ben no tempo en que vivimos, non? Isto xa de colleita propia de pensamento que vou facer público agora por primeira vez. Bueno, o de que eu dubido moito de que as xeracións literarias teñen que ver coas escritoras, é unha verdade que xa teño dito, é unha afirmación que fago. Creo que a escrita da muller vai por outro lado e é difícil situala a par dos homes, sobre todo, o mellor, en poesía galega ou, bueno, na poesía ou nos xéneros literarios. Pero tamén últimamente dame por pensar que non hai mulleres de esquerdas nin de dereitas, senón que hai mulleres sumisas e rebeldes. Situada na época, eu teño claro que Rosa Luxemburgo, para min, e sobre todo despois de ler a Almudena, era unha muller de esquerdas, pero era sobre todo unha muller rebelde, que cuestionaba todo, incluso se cuestionaba ela mesma e seguía evoluindo, e, bueno, podía escribir, ese libro, o seu libro máis famoso, e despois, que, bueno, non me acordo, a acumulación do capital, e despois que escribe Anticrítica, non? Sí, porque se fai os dous, ou seja, é capaz de revisar tamén o que escribe. Iso fano as persoas
non hai moita xente que faga isto, e podemos velo. O sea, ela fai, non fai todo, non? Entón presenta a Rosa Luxemburgo dunha maneira, pois preséntanola como a súa función, como vía ela os partidos políticos, que é un debate tamén moi actual. Que función ten un partido político? Que función teñen os dirixentes dun partido político? Guiar as masas, convencelas de algo, ou estar preto das masas, por exemplo. Preséntanos esta muller pacifista e antimilitarista dunha actualidade tremenda, pero a min sobre todo, e co que me quedo, porque xa quero que fale Almudena, é que esta muller nun momento en que non se podía estudar moito, ela marchou, como era muller, a estudiar a Zúrich. Están as pegadas de Rosa Luxemburgo en Zúrich, vense fotografías onde viviu, marchou a estudar ali, e é unha muller que tiña os estudos que fixo eran así como desde o punto moi humanistas, porque tocaba, estudiou zooloxía, estudou botánica, estudou dereito, estudou economía, todo, un pouco todo, non? E a min o que me gusta é que as cartas nos dan ese perfil humano nun momento, teño que dicilo porque me levo acordado todo o día, de que maravilla ler este libro hoxe e como nos pode avisar. Ela está na cadea, está presa, a primeira carta que se publica está en liberdade, a primeira carta do 7 de xullo de 1916 está en Leipzig, e, bueno, pois di que, por exemplo, di aí que coido que me vou retirar a xiña a vivir da Anacoreta, como Santo Antonio, pero sen tentacións, li nesa carta que traduce Almudena e que é a primeira do volume. E a última carta di: durante estes anos aturei todo con paciencia, noutras circunstancias, seguirei sendo paciente máis anos. E así, esa é a última carta e di máis cousas. Entón, o que máis me gusta é como ela está presa e valora e fala do canto dos paxaros, das árbores, das flores. O sea, esa carta onde fala dos búfalos é impresionante. Nun momento en que o goberno galego acaba de decidir que nos vai deixar poñer no país unha empresa que se chama Altri, non? Eu creo que Rosa Luxemburgo, pois, tamén nos está dicindo cousas sobre isto, non? E non quero decir nada máis, quero darlle a palabra a Almudena, porque simplemente, de novo, gracias, porque de verdade que volví ler outra vez esta noite o libro, porque, bueno, é maravilloso, de verdade, é precioso, é deses que despois, bueno, podemos volver a ler as cartas que máis nos gustan, o sea, é un libro para acompañarnos, e sobre todo neste tempo con tanta indecencia humana, máis que política, humana, porque a humanidade ten responsabilidade sobre a política que elixe moitas veces. E nada máis. Grazas, Marga, moitas grazas. Bueno, pois bueno, vou situar un pouco o libro, non? Por se non sabedes moito de que vai, non? O sea, o libro pois reúne unhas cartas, non? E son as cartas que Rosa Luxemburgo escribiu a Sonia Liebknecht, non? Cando estaba na cadea, é dicir, isto foi durante a Primeira Guerra Mundial. Rosa Luxemburgo pois estivo grande parte da Primeira Guerra Mundial en cadea, non? Pola súa postura antimilitarista. Sonia Liebknecht era, bueno, tamén membro do Partido Socialista Alemán, era muller de Karl Liebknecht, non? Que tamén estaba na cadea, tamén pois militante, deputado, non? Fora diputado do partido do SPD no Parlamento Alemán, e tamén estaba na cadea nesas datas tamén pola súa postura antimilitarista, non? Entón, bueno, pois esta é a situación, digamos, non? Tamén histórica, non? Bueno, Karl Liebknecht tamén, que por certo foi asesinado o sea, xunto con Rosa Luxemburgo, non? É dicir, os dous foron asesinados durante o levantamento espartaquista ao final da Primeira Guerra Mundial, non? Foi o 15 de xaneiro de 1919, non? Karl Liebknecht e máis Rosa Luxemburgo. Entón, bueno, pois esta é unha escrita, a destas cartas, que naceu daquela polo simple gozo de se comunicar, non?
sen nenhunha pretensión, non? Irmandada co cotiá e vencellada ao íntimo, non? É dicir, é un feixe de textos engarzados por un fío amoroso, non? Que crea un espazo de coidado. Bueno, para exemplificar un pouco isto, pois vou ler unha carta, unha destas cartas que Rosa Luxemburg escribe a Sonia Liebknecht, que é a carta do 19 de abril de 1917. Onte aledeime de todo o corazón coa súa tarxeta, malia que soaba tan triste. Como gostaría de estar agora xunta a vostede para facela rir de novo, como daquela despois da detención de Karl, cando nos as dúas, lémbrase, chamamos a atención no café Fürstenhof cos nosos xubilosos ataques de risa. Que vos momentos daquela, a pesar de todo. A nosa persecución diaria a mañá cedo dun automóvil na Potsdamer Platz, logo traxecto a cadea por un Tiergarten en flor até a tranquila rúa Leata, cos seus altos olmos. Despois a volta á obrigada parada en Fürstenhof. Despois a súa obrigada visita á miña casa en Südende, onde todo tiña o esplendor de maio. As agradáveis horas na miña cociña, onde vostede e Mimi agardaban pacientes na mesiña cuberta de branco os produtos da miña arte culinaria. Soniucha, así querería estar arreo perto de vostede, distraela, guardar silencio ou andar de leria con vostede, para que non caian reflexións sombrías e desesperadas. Bueno, as dúas vivían en Berlín, no? Aquí menciónanse lugares de Berlín así bastante coñecidos, e menciona Rosa Luxemburg a Mimi, que Mimi era a súa gata, no? Que logo vou mencionala, no? A súa gata tamén aparece mencionada así varias veces nestas cartas. Bueno, coido que este un momento tamén como moi acaído, non moi axeitado para presentar este libro, posto que a semana pasada celebramos, o sábado pasado, xusto hai unha semana, celebramos o 8 de marzo, que é unha celebración, entre outras cousas, das palabras das mulleres e da sororidade, pois tamén de algún xeito está vencellada esta celebración está vencellada a Rosa Luxemburg, porque un pouco a causante de que celebremos este día hoxe pois foi Clara Zetkin, no? Que era tamén amiga de Rosa Luxemburg, no? Que tamén estivo na cadea, por certo, durante a Primeira Guerra Mundial polo mesmo, no? Pola súa postura en contraria á guerra. Tamén Clara Zetkin, militante como Rosa Luxemburg do Partido Socialista Alemán. Bueno, Clara Zetkin foi unha muller moi implicada na loita pola igualdade de dereitos, polo dereito a voto das mulleres tamén. Entre 1891 e 1917 editou un xornal chamado Die Gleichheit, non? A igualdade, no que tamén escribiu Rosa Luxemburg. No segundo encontro internacional de mulleres socialistas que se celebrou en 1910 en Copenhague, pois Clara presentou a proposta de comemorar, de celebrar un Día da Muller Traballadora, no? E o ano seguinte, pois comezou a celebrarse ese día, bueno, primeiro, pois ese ano, non? Celebrouse en Alemanha, no Imperio Austrohúngaro, en Dinamarca, en Suiza, non? Logo, pois xa se espallouse, non? A outros países. E, ao igual que con Sonia Liebknecht, pois Rosa Luxemburg tamén mantivo con Clara Zetkin un intercambio epistolar que tamén está publicado. Bueno, cando Rosa, bueno, isto tamén é un detalle así curioso, non? Cando Rosa foi asesinada, non? Xo dixen, non? Foi o 19 de xaneiro de 1919. Pois levaba con ela unha carta de Clara Zetkin. Unha data duns meses antes, non? É dicir, a carta estaba datada en novembro dese ano, non? Bueno, vou ler un anaco, non, desta carta agora. O sea, nesta carta ponse de manifesto as discrepancias, non? É dicir, entre Clara Zetkin e Rosa Luxemburg pois había discrepancias, por exemplo, con respecto á Revolución Rusa, non? O sea, discrepancias importantes, non? É dicir, Rosa Luxemburg pois apoiou a Revolución Rusa, pero foi crítica, non? Con algúns aspectos. Por exemplo, ela denunciou nun libro que escribiu pois xa en 1917, é dicir, no mesmo tempo, no mesmo momento no que se estaba producindo a Revolución Rusa, pois criticou o autoritarismo dos dirixentes bolcheviques, non? De Lenin, de Trotsky, etc. Bueno, Clara Zetkin pois non, pois apoiou un pouco sen reservas, non, a Revolución Rusa. Entón, bueno, como digo, había estas discrepancias. Pero estas discrepancias que, como digo, pues aparecen un pouco, amósanse nesta carta, non rompen coa súa amizade, non? Senón que mesmo o alimentan, non? É dicir, pues alimentan a necesidade do diálogo, non?
Entón, bueno, vou ler un anaco desta carta. Aquí di Clara: a miña queridísima Rosa, podes imaginar que feliz me fixo volver escoitar onte, por fin, a túa voz? Entón podes facerte unha idea de que triste e furiosa estaba por non poder entenderme millor contigo. Rosa, hai un mundo de cuestións sobre as que tería que falar contigo. Sabes como desconfío do meu propio xuizo. E teño aquí persoas queridas cuxas opinións e pareceres poden ser un estímulo para min, pero ninguén cuxo xuizo sobre a situación fose decisivo para a miña propia orientación e autocomprensión. Así que a necesidade de volver verte é máis forte ca nunca. Nunha carta posterior, que é a última que Clara envía a Rosa, o 13 de xaneiro de 1919, pois Clara escribe aquí: chegarate esta carta, chegarate o meu amor aínda algunha vez? Pode chegarte o meu amor aínda, merezo aínda que che chegue? Así a todo escribo, como a un desesperado, moribundo, que ten que desafogarse, aínda que saiba que está perdido. 5 días despois, o 18 de xaneiro de 1919, xusto despois da morte de Rosa Luxemburg e Carl Liebknecht, que, como digo, a morte deles foi o 15 de xaneiro, non? Xo dixen, esta carta é do 18, é dicir, tres días máis tarde, non escribiuse, non? Entón, pois, aquí, non, nesta carta, está unha carta que Clara Zetkin escribe a Matilde Jacob, que é outra amiga de Rosa, unha amiga que aparece mencionada tamén repetidamente aquí nas cartas. Bueno, aquí, pois, Clara dille a Matilde: Matilde, poderemos soportar vivir sen ambos os dous, sen Rosa? Tentar facelo ten para min só un sentido: darlle a vida este contido. Traballar e loitar entre as masas e coas masas no espírito de ambos os dous. Velar e coidar porque o espírito dos asasinados continúe guiando. Este é o testamento de Rosa para min. A miña querida amiga, é o teu traballo asegurar que ningún papeliño, ningunha liña dos manuscritos de Rosa se extravíe e se disperse. Ningún dos seus traballos, artigos, folletos, etc., vellos xa impresos, se perda. Bueno, Matilde Jacob pois cumpriu ben a encarga, non, que lle fixo Clara Zetkin, non, nesta carta, porque cando os nazis xa subiran o poder en Alemanha, pois temou, non, realmente en pôr a salvo todos os papéis, non, documentos e cartas da súa amiga Rosa, non, enviounos a París, máis a Estados Unidos, pois mesmo pondo en risco a súa vida, non? Entre esas cartas que logrou enviar fora de Alemanha están aquelas que Rosa lle enviou a ela mesma. Por exemplo, esta de 1915 que lle escribiu tamén desde a cadea, non? Bueno, como digo, unha carta que Rosa Luxemburg escribe a Matilde, non? Desde a cadea, non? A miña ben querida señorita Jacob, a súa carta o domingo foi o primeiro saúdo por escrito que recibín do mundo exterior e causoume moita ledicia. Agora acaba de me chegar a segunda, pola que lle dou as grazas de todo o corazón. Estea tranquila por min. Atópome moi ben de saúde e de ánimo. Non esqueza nunca que a vida, o que poida vir, ha de tomarse con serenidade e bo humor. Disto posúo tamén aquí na medida precisa, para que non se faga ningunha idea exagerada do meu heroísmo. Bueno, Matilde Jacob, por certo, morreu, non sei se foi no 42 e 43, morreu nun campo de concentración, non? En Theresienstadt, coido, non? Sí, sí. Bueno, compre lembrar aquí que as cartas foron un campo de escrita cultivado especialmente por mulleres, que en tempos onde non podían acceder ao espazo público atoparon ali no intercambio epistolar con outras donas un acubillo para as súas palabras, un lugar cálido no que estas podían ver a luz. Textos que son tamén adoito un canto á amizade femenina. Lembremos, por exemplo, as cartas que Teresa de Ávila envía ás súas compañeiras Ana de San Bartolomé ou María de San José, ou a dona Luisa de la Cerda, a quen escribe. Non, cito, non desta carta: harto sentí soledad cando me vi aquí sin mi señora e amiga. Un espazo de calor e amizade son tamén as cartas que se intercambian a poeta italiana Cristina Campo e a filósofa María Zambrano, no que abrollan palabras cheas de agarimo e folgos para a amiga nuns tempos difíciles. Como nas cartas de Rosa Luxemburg, a súa escrita está alimentada por unha ollada atenta ao mundo e os seres cohabitan, impulsadas tamén por unha conciencia do peso que teñen as palabras,
pola certeza de que só a palabra poética nos pode desvelar a verdadeira humanidade, nos pode salvar. María Pertil, editora das cartas que Cristina Campo lle enviou a María Zambrano, fala destas dúas amigas como, non cito aquí, dúas existencias nas que se realizou, como en moi poucas, a converxencia de vida e obra, de palabra e acción, entre as dificultades, con frecuencia extremas, de dúas peculiares formas de exilio, tanto interior como exterior, que non supuxeron un impedimento para acadar palabras auténticas. Bueno, unha cita esta, non? Que tamén se podería aplicar a Rosa Luxemburg e a Sonia Liebknecht, non? A estes textos, non? Que escribiron. Bueno, Cristina Campo foi lectora fervorosa doutra filósofa, Simone Weil, a que traduciu italiano cando era aínda unha autora marxinal apenas coñecida. E de Simone, Cristina herdou unha palabra moi querida por ela, non? A palabra atención, non? Que é un termo que enchoupa tamén a experiencia de Rosa Luxemburg. Bueno, Simone Weil xa morrera cando Cristina Campo coñeceu a súa obra, o que non foi un obstáculo para que se establecese unha relación fonda entre ambas as dúas, non? Amósase aquí de alguna maneira, non? Unha hermandade entre mulleres que atravesa tamén tempos e fronteiras, non? E que é un diálogo que se materializa neste caso na labor traductora de Cristina. E bueno, aquí, nun destes fíos un pouco tamén que atravesa tempos e fronteiras que unen a mulleres, non? Cristina Campo, como digo, sentiuse moi preto, non? De Simone Weil, pero Simone Weil tamén se sentiu moi preto de Rosa Luxemburg, non? É dicir, Simone Weil leu estas cartas a cadea cando se publicaron en 1933, publicouse a súa traducción ao francés, xa daquela, Rosa Luxemburg evidentemente xa morrera, non? Escribiu unha reseña delas, non? En esta reseña, Simone Weil di: a diferenza de moitos dos líderes do movemento dos traballadores, especialmente os bolcheviques, en particular Lenin, Rosa non restrinxiu a súa vida ás actividades políticas. Era un ser completo, aberto a todas as cousas, para que nada humano lle era extraño. A súa acción política era a súa expresión da súa natureza xenerosa. Unha natureza xenerosa que atravesa as cartas reunidas neste libro, non? Unhas cartas a cadea que nacen do amor pola amiga e alimentan unha ollada atenta e cuidadosa sobre o mundo. Bueno, sinalo aquí na introdución que precisamente neste punto, isto, bueno, a miña idea, non? A miña tese, non? Que non todo o mundo ten que compartir, pero bueno, un pouco o que eu defendo tamén aquí na introducción, é que precisamente nestas cartas onde se atopa o máis fondamente revolucionario do pensamento de Rosa Luxemburg. O traballo político non deixa de ser a procura doutro xeito de relacionármonos co mundo, máis harmónico, se se quer. Algúnas das ideas teóricas de Rosa envelleceron mal, se cadra, non? Bueno, non sei, aquí menciono, por exemplo, non? Ela escribiu a tese, bueno, non sei se agora me desvío un pouco, pero bueno, por exemplo, ela escribiu a súa tese de doutoramento na Universidade de Zurich, non? Sobre a economía polaca, e defendía, por exemplo, a idea de que a economía polaca non era factible, non? É dicir, Polonia daquela, grande parte de Polonia pertencía ao Imperio Ruso, non? Entón, ela era contraria á independencia de Polonia e defendía que a economía polaca non se podería soster se independizaba do Imperio Ruso. Eso demostrouse falso, non? Porque Polonia, efectivamente, independizouse do Imperio Ruso e, bueno, foi factible, non? Como Estado independente. Pero, bueno, como digo, se cada unha das súas ideas teóricas embelleceron mal, outras son ainda recuperadas, non? Na actualidade, por exemplo, tamén menciona aquí na introducción a súa teoría da acumulación capitalista, non? Que menciono este libro, non? Da acumulación Marga, foi recentemente recuperada pola socióloga alemá Maria Mies, non? Que lle fai unha lectura feminista, non? Tamén moi actual. Tamén, eu falei estas críticas que fai dos líderes da Revolución Rusa, que tamén son moi actuais. Pero, bueno, eu coido que o máis actual da obra de Rosa Luxemburg está nas cartas, non? Son esas palabras do cotiá as que máis poden interpelarnos e inspirarnos nunha época posmoderna na que a idea do progreso que representa o marxismo atopa en crise, se cadra, como están tamén todas as consumisión fechadas, non? Os sistemas filosóficos positivistas nos que semella non haber fisuras, non? En este senso,
o máis interesante destas cartas de Rosa Luxemburg, que é unha pensadora marxista, non? O sea, claramente marxista, que ela defende unha e outra vez o marxismo como unha forma científica, non? De achegarse á realidade, de analizar a realidade. Pero eu penso que é moi interesante nestas cartas que nela precisamente se supera o corsé do marxismo, non? Nesta a súa capacidade de ver a vida que reborda os lindes, non? Iso que se filtra por las fendas do sistema. Xa desde o mesmo intre da súa publicación en 1922, pois, é dicir, non moito despois, non, da súa morte, estas cartas pois tiveron un grande impacto en Alemanha, non? É dicir, foron lidas por moitos pensadores da época, non? Por exemplo, o filósofo Walter Benjamin, pero, bueno, é sobre todo unha carta, que é a carta que lle escribe a Sonia o 14 de xaneiro de 1918, que ten, pois, mesmo unha grande relevancia, non, na historia da literatura alemá, non, porque, bueno, foi tema, por exemplo, dun artigo do escritor Karl Kraus, non, que, bueno, tiña unha revista, non, que era o Facho, non, Die Fackel. Entón, nesta revista escribe un artigo sobre esta carta e deu lugar, pois, a unha famosa polémica, non, na época de entreguerras, porque, bueno, hai unha muller aí que lle manda, pois, unha carta criticando este artigo, Karl Kraus, pois, contesta, e, bueno, pois, hai toda unha polémica aí, non? Tamén esta carta inspirou un coñecido poema de Paul Celan, un poeta, pois, xudeo, non, supervivinte da Segunda Guerra Mundial. E, bueno, precisamente, pois, nesta carta pode verse ben moita esta actualidade de Rosa Luxemburg, non? É un exemplo de apertura, empatía coa natureza e cos outros seres vivos, non? E, bueno, isto xa mencionou Marga, non? Isto é algo que está moi presente nas cartas, non? Esta conexión co mundo natural, cos outros seres vivos, co mundo das plantas, dos animais, non? E Rosa Luxemburg sabía moito, fala moito, por exemplo, aquí dos cantos dos paxaros, ela estudara zooloxía na universidade, e, bueno, isto é algo, pois, que enchoupa, non? Toda esta experiencia das cartas. Entón, como digo, pois esta carta é un exemplo, non, de apertura, empatía coa natureza e cos outros seres vivos neste tempo de crise ecolóxica, no que isto se ve cada vez máis como unha urxencia, e tamén unha mostra do seu antimilitarismo, non, que foi o que a levou a cadea, e que algo tamén, pois, bueno, tamén moi actual, non, neste tempo de exaltación bélica que estamos a vivir. E, bueno, vou acabar lendo coa lectura desta carta, tamén como unha homenaxe a esas palabras das mulleres que habitan nas marxes, fora dos espazos de poder, esas palabras que nacen da amizade e que na súa aparente humildade, pois, coido que abren xanelas, non portas, para que miremos o mundo con outros ollos. Entón, bueno, pois leo, non? Hai uns días entrou, bueno, ela está na cadea, entón ela está mirando, pois, dende a xanela, dende a fiestra da súa celda, non? Esta é, vamos a ver, do 14 de xaneiro de 1918, non? Entón está vendo, pois, unha escena que no patio, non? Da cadea. Hai uns días entrou un carro con sacos. A carga moreada tiña tanta altura que os búfalos non daban atravesado o limiar do portón da entrada. O soldado que os conducía, un tipo brutal, comezou a pancalos de tal xeito co groso extremo do mango do seu látego que a vigilante lle preguntou indignada se non tiña compaixón dos pobres animais. Por nós, seres humanos, ninguén ten tampouco compaixón, contestou el cun sorriso ruín, e bateu aínda con máis forza. Finalmente, os animais avanzaron e venceron o atranco, mas un sangraba. Sonichka, é proverbial o grosor e a dureza da pel dos búfalos. Estaba desgarrada. Os animais ficaron despois, mentres descargaban, totalmente quedos, esgotados, e aquel que sangraba, ollaba ensimesmado coa expresión na face negra dun neno choroso e os ollos calmos e negros. Era realmente a expresión dun neno que foi castigado con dureza e non sabe para qué, por qué, non sabe como ha de escapar do tormento e a violencia bruta. Fiquei diante del e o animal miroume. Caéronme as bágoas. Eran as súas bágoas. Ninguén pode estremecerse máis dolorosamente polo irmán máis querido do que eu me estremecín na miña impotencia por ese sufrimento silencioso. Que lonxe, que inalcanzables e perdidos os libres, saborosos e verdes prados de Romanía. Que distinto brillaba ali o sol, sopraba o vento, que distintas eran as fermosas voces dos paxaros ou a chamada melodiosa dos pastores.
E aquí, esta cidade extraña e arrepiante, a corte mal ventilada, o feo noxento e cheo de valor, mesturado con palla podre, os seres humanos extraños e terribles, e os golpes, o sangue que escorre pola ferida aberta. Oh, o meu pobre búfalo, o meu pobre e querido irmán, ámbolos dous estamos aquí, tan impotentes e apáticos, e somos só un na dor, na impotencia, na morriña. Entrementres, as presas bulían dilixentes ao redor do carro, descargaban os pesados sacos e arrastrábanos o edificio. Pro soldado metía as súas mans no peto dos pantalóns, paseaba con grandes alancadas polo patio, sorría e asubiaba baixiño unha cantarea, e todo o esplendor da guerra pasou diante de min. Bueno, e acabo... bueno, quería dicir unha cousa que esquecín, o da gata Mimi, non? Que foi Matilde Jacob quen quedou coa gata, non? De Rosa Luxemburg. Entón, pois menciona aquí tamén nas cartas, non? Que dicía que eu logo iba a falar da gata e esquecín, non? Bueno, pois nada, xa acabou. Bueno, así, sí. Puede preguntar algo, non? Sí. Bueno, eu recomendo a súa lectura e sobre todo porque recordaba, no, esta noite cando volvín así lelas despois de chegar a casa a 1 da mañá, hai momentos onde fala que ten que ir, pídelle que vai ao xardín botánico. Sí. Sí, porque claro, ela está presa, ¿no? Entón, bueno, para ver como siguen as cousas. Son moi bonitas, realmente son. Sí. E hai unha conexión, ¿no? Como es capaz de vivir estando presa, ¿no? Sí. Pensas tamén iso, que realmente que é estar presa? Estar nunha cadea ou estar andando pola rúa, porque podes estar igual presa, ¿no? Está moi ben. Bueno, eu de paso que recomendo a lectura das cartas desde a cadea, tamén aproveito para reivindicar, se non te importa, que se teñen ocasión que vexan a película de Margarete von Trotta que se chama Rosa Luxemburg, porque a min tamén me foi moi... As 3 películas que ten sobre 3 mulleres que son Hildegard von Bingen, que a película chamase Visión, Rosa Luxemburg, e a última, a de Hannah Arendt, son maravillosas, así para facernos unha idea, mas son desde unha proximidade tan de muller, desde unha visión tan... que son maravillosas as películas. Perdona, como se chama a película? Rosa Luxemburg. Sí. Ou Rosa. Sí. Ou Rosa. Bueno, agora non sei moito. Rosa. Margarete von Trotta. Sí. Sí, as cartas son realmente moi bonitas, non? Teñen, pois, unha forza poética, non? Sí. O sea, un valor literario realmente. É unha cousa que tamén menciono na introdución que coido, que foron como... por exemplo, están traducidas ao castelán, non? Xa dende hai anos, pero as traducións ao castelán son bastante malas, non? O sea, realmente hai un desleixo na traducción. Eu comento iso, pois que de algunha forma é como que Rosa Luxemburg é vista tanto como unha teórica, non, do marxismo e tal, que todo este aspecto literario un pouco se deixou de lado, non? Entón, realmente son traducións moi pouco cuidadas, que coido que ni sequera están feitas dende o alemán, non? Supoño que non. O sea, teñen uns fallos, non, que son como moi rechamantes. Vir algunhas, sí, non. E algunhas que mesmo por editoriais boas, non? Como a Cal, que a reeditaron hai pouco, e dis, jolín, como é posible que non teña máis cuidado, non? Sí. Bueno, penso que ten que ver con isto, non? Que non se aprecia a Rosa Luxemburg realmente como escritora, non? Cun valor literario. Nin como pensadora, nin tampouco, Como pensadora tampouco, non? Pero, bueno, que como escritora realmente en absoluto, non? Si, antes dicía que Almudena non era especialista en Rosa Luxemburg, claro. Non, para nada, non. Pero unha traductora sempre acaba sendo especialista na escrita dunha autora. Especialista noutro sentido, non? Porque sí que realmente, o sea, eu realmente traducín isto, pois porque, alguén me falou das cartas, gustaronme moito, non? Pois vin isto que eran moi actuais. Entón, claro, sí que hai unha conexión, non? Que falábamos tamén un pouco isto de Cristina Campo, non? Cando utiliza Simone Weil, non? Etcétera, pois a traducción pois crea un vínculo, non? Entón,
bueno. Non se lle dá moitas veces o valor que ten, bueno, porque claro, é tan persoal moitas veces, pertence tanto ao mundo privado que pois moitas veces non se publican, pero hai cartas maravillosas. Antes falabas de María Zambrano, e a correspondencia entre Rafael Dieste e María Zambrano é maravillosa, maravillosa. O sea, descubrimos outro Rafael Dieste e deixa de ser, por suposto, únicamente o escritor dos arquivos atrás, non? Ten unhas cartas lindísimas, magníficas. Sí. De moita reflexión tamén, sí. Bueno, non sei se queredes facer algún comentario, pregunta. Si, eu, como amiga da época da universidade, gustaríame saber como te sintes ti na túa pel, se mellor acubillada, acollida, como filóloga, como escritora, como xornalista, como traductora, como te sintes mellor ti na túa pel? A ver, bueno, un pouco a ver, eu penso que me sinto máis traductora, realmente, si, de as cousas así nas que traballei e tal, si, penso que sí. Pero bueno, sí. O pasa como da traducción tampouco se pode vivir un pouco dignamente, non? Sí. Bueno, supoño porque ser traductora é como un estadio xa... Eu valoro moito as traduccións, sobre todo as traducións ben feitas, claro, e serias, que para min é un estado como superior, non? Se non pasases por todos os estudios que tiveches e por moitas veces non poderías traducir isto. E creo que é moi interesante. A túa formación... Bueno, é poeta. Ten un libro maravilloso que me esquecen bueno, de decir... Sí, teño que dicir que sí que me sinto... Coido que me sinto máis poeta. Que o libro dos... Pero bueno, iso é claro, máis. Que o libro dos... O Diario dos Mapas. Diario dos Mapas, o Diario dos Mapas. E claro, entón, aí... É que... Sin ser eso todo non podería ser traductora. Pero para min é un estado... De verdade, para min eu valoro os vos tradutores e as vos traductoras para min están nun estado superior. Para min casi é máis importante ou mellor que escribir unha novela ou escribir un poemario. Sí. Traducir un libro e ter esa bueno, que é un acto de verdade, de amor tan grande, sí. Porque claro, aquí hai un acto de amor, porque ela escolle este libro. E iso é o máximo. Claro. Non é unha encarga. Sí, bueno, Marga é traductora tamén. Bueno, aquí está Elena tamén, que é unha traductora. Sí. E traducín tamén escollín os libros que traducín. E bueno, é que iso tamén é interesante, porque eu estiven, bueno, traballei de traductora autónoma moito tempo, e claro, aí tes que facer, son encargos, e moitas veces además encargos que tes que facer moi rápido, non? Entón, bueno, claro, pues, bueno, as cousas van como van, non? Pero, claro, este libro, como outros, non, que traducín, o de Mechil, por exemplo, foron propostas miñas. Claro. Bueno, de Mechil tamén tiven que facelo bastante rápido, porque aí a editorial se me puxo tamén. Pero, bueno, este sé que lle pude dedicar tempo, xa é unha cousa que non fago porque teño que vivir disto, non? Claro. Senón que faz, pois, máis porque... Gozas de traducindo. Entón, claro, é outra cousa. E logo, pois digo, bueno, co tema de escribir, non? Bueno, pois, a poesía e tal... pois é algo tamén ten moito que ver coa traducción, porque de algún xeito é deixar que haxa algo que falle a través de ti, non? O sea, ten algo un pouco que ten que ver coa traducción, non? Pero claro, no tema da traducción tamén tens que estar un pouco en comunión cunha persoa, non? Que morreu, é un pouco así, non sei, estas cosas como... Acabas querendo entrar... De espiritista, non sei. Sí, porque, bueno, sé que hai algo disto, non? De que tens que estar en diálogo con alguén que xa morreu, non? E bueno, pois é moi interesante, non, o traballo así de traducir. Eu, por exemplo, mira, me conta esta noite, porque, claro, pero, bueno, vi unha cabeza, que cando Gerta Miller escribe... Randeado a lento, hai unha escena terrible e a min recordei-me esa escena ao ler esta noite a carta dos búfalos, sabes? Eu creo que esa carta está moi presente, desde logo é a carta máis coñecida en Alemanha. O sea, os nenos len esa carta e as nenas nos institutos.
curioso es que lo de los búfalos conecta a su vez con la famosa anécdota de Nietzsche cuando se abraza al caballo llorando en Turín, es verdad, y que esa sí que es universalmente conocida, o sea que hay así como un hilo en esa empatía hacia otro ser vivo que sufre, que es... y el poema que en Alemania hay como un hilo pues qué interesante eso, de anécdota similar. Que no, o sea, non me decatara agora que dixo do cabalo e ti mencionas pois a as mulleres digo, que van, pois sí que é certo que ese libro terrible, sí que terrible. E bueno, pois ten pois sí, hai como un fío aí, ¿no? De algún xeito. Sí. Es prácticamente igual la anécdota, ¿no? Sí, del caballo y la del búfalo. Sí. Eu queríamos felicitar por sacar o libro, porque estamos dicindo co libro, que son ainda de libro, de ler en papel, son de ler en papel, estou chea de libros, de feito non compro xa, pero vou comprar porque efectivamente sempre se di que a traducción traiciona ao autor da obra. Son sensible ao que dicía a señora, de que efectivamente o que traduce ten que traducirlo con amor ao autor que está traducindo, senón efectivamente ves horrores. Eu teño libros traducidos con muitísima belleza da época cando se editaba libros moi bons da literatura rusa, a editorial Progreso. Había traductores españoles buísimos, e aí notas a calidad da traducción, é dicir, son libros para mí que son joyas, o mellor a miña familia despois non sei o que fará con eles, pero vou non comprar porque o feito de facer con esa ética que para min é indispensable en todos os días, en todos os actos que facemos, penso que é moi importante, porque senón, como dices, eu teño a obra de Rosa Luxemburgo fai moitos anos, pero vou non comprar porque efectivamente penso que hai que ter unha sensibilidade especial, senón destruídes a obra completamente, iso estou completamente de acordo. En todo caso, bravo polo traballo, e efectivamente penso que moitas mulleres, e digo con moito respeto, debían de ler este libro, debían de ler a Rosa Luxemburgo, por moitas razóns, porque efectivamente os tempos que nos toca vivir non son os máis vos que podíamos ter, que os podíamos ter vos, estamos nun horror de todos os niveles, non? E penso que a moitas mulleres que se din, e digo con todo o respeto, feministas, debían de ler a Rosa Luxemburgo. E despois falamos do que é o feminismo, vale? En fin, bravo, en todo caso, e vou mercar o libro, que máis fai unha ilusión de o ter en galego, porque teño en francés, teño en castelán, pero que as cartas non, teño a historia de Rosa en francés, pero vou non comprar tamén en galego. Gracias e bravo polo traballo. Bueno, o sea, agora tamén, non, que mencionas o feminismo, non, que, claro, xa a figura de Rosa Luxemburgo é moi interesante dende o punto de vista feminista, porque foi unha muller pioneira, non, que estudou na universidade, que se doutorou, Clara Zetkin, é dicir, moitas mulleres, non, deste movimento socialista alemán, desta época, a finais do século XIX, principios do XX, foron moi pioneiras, non, bueno, xa o feito de tomar a voz públicamente, non, entón, tomar a palabra, quero dicir, públicamente, pois foi, pois, bueno, xa como personaxe, non, pois é moi interesante, non? Hoxe tería 154 anos. Tanto? 154. Tampouco é tanto. Non? Parece que queda moi longe, pero cando faz. Sí. É así, de verdade que está é moi actual. O sea, isto a mí é un libro tan maravilloso, por exemplo, para ler nos institutos. Sí, porque de verdade emociona, non? Sí. Sí, porque é moi sinxeliño, non? Quero dicir, son pois palabras moi cotiás, son cartas, non, privadas. Daí a dificultade da traducción tamén. Bueno, sí. Pero porque ás veces, claro, porque sempre pensamos, non se pode traducir filosofía galego, non se pode traducir matemáticas, os termos, non sei, bueno, esas cousas, non? O sea, que nos está facendo un regalo, fíxonos un regalo a Almudena como diría, multiuso, que non é unha palabra moi así, pero fundamental para falar coa gata Mini e para todos, sí. Incluso acabas imaginándoa, pero non na cadea, acabas imaginándoa fora, sí, lendo as son moi bonitas, de verdade.
Xa non podo decir máis nada, porque sempre que... Sí. E, bueno, e hai que agradecerle a editorial da Iovento, a publicación. Que publicara. Sí, sí. Moi importante. Pues non. Entón, agora que nos van asoballando a inteligencia, entre aspas, digital, ou inteligencia artificial, facer un alegato en contra de que sexan traductores, non? Porque probablemente por aí van moitos tiros, no campo tamén. Como se pode traducir desde algo que non ten... Exactamente. Como se pode traducir algo como isto? Sí, ou como podes traducir do francés, do alemán, do italiano, de non sei que máis, nun ano. Porque hai xente que o fai na literatura galega, está pasando iso. Estánse publicando libros dunha persoa que traduce de todas esas linguas. E eu digo, como é posible? Non sei. Eu creo que, bueno, por eso este é un libro traducido desde alemán e para o galego. E, de verdad, con moita ética e con moito respeto, amor e con unha relación con Rosa Luxemburgo como si ela fose a que recibe as cartas, non? E realmente recibe as cartas. Bueno, recibímolas todos, non? Claro, Seña, sí, sí. Xa son para todos, non son para Sonia Liebknecht. E non sei, se non tedes ninguna pregunta máis, pois casi, non? Porque... E moitas gracias a Cartabón. Sí, por grazas a favor. Cartabón, grazas a... E ademais a todos eu alegrome os moitísimo porque, jo, que fin de semana tan maravilloso, porque para min vir a Vigo é unha maravilla, e este sol e todo iso, e estar, bueno, Sí. pois onte no Marco e hoxe en Cartabón é unha felicidade. Ganaste bo día, Sí. Abrigas está un día precioso. Cada vez que veño a Vigo sempre está bo día. Bueno, Si, sei cando por ves de qué. Santiago sempre hai varios grados máis Sí, e non sí. chove, non? No, no. Bueno, xa non estaba chovendo en Nin Santiago humedade. tampouco. Bueno, pois nada.